continuación, Xosé Luis García. No Chantadino leva toda a vida en Barcelona, é profesor, investigador, escritor, especialista en arte, pero sobre todo é amigo de Manolo Rodríguez e da escola. Xosé Luis García. Moitas gracias. Ben, eu coñecín primeiro a obra de Manolo antes que a él. Foi alá polo 68, 69, nunha librería que hoxe, unha librería que era unha das institucións libreiras de Barcelona, a librería Porter, no portal da Lanxa, que se entraba polo portal, pola porta do Anxo e salíase por Canuda. Era unha librería enorme e tópome cunha dádiva nova que era un libro en galego. Un libro en galego cuyo autor, poñía a biografía, era seminarista, ou fora seminarista. Isto me axudou moito no sentido de que un seminarista escribindo, ou un ex-seminarista escribindo en galego, cando os gregos e galegos moi poucos escribiron en galego. Aquilo apasionoume. Comprei o libro e vin unha carga social, pero máis que unha carga social, unha carga existencialista. E, como socio do Centro Galego que viñamos por aquí, alguén nos presentou a Rodríguez López e a min. E vímonos con asiduidade, sobre todo algún domingo que ele era moi aficionado á filatélica, eu a coleccionar moedas antigas, queríamos aquí na Plaza Real, aquí ao lado, onde aparecía outro coleccionista de moedas, que era don Manuel Casado Nieto, o presidente do Centro Galego. E isto daba pé entre os tres, estábamos ante un fiscal e falábamos moderadamente, que ele nos incitaba, e eu comprendí en Manolo. Manolo gustaballe naquela pequena tertulia que mellor duraba 2 ou 3 horas, porque encontrarse con Casado Nieto, ustedes, que moitos de ustedes coñeceron a Casado Nieto, era un home moi comunicativo, e falaba. Ben, entonces, el, ademais, eu traballaba na SEA, el traballaba na OSA, de motos, e fixo un traballo importantísimo dentro do Centro Galego, como este libro, que é unha colección de persoeiros galegos. Era un home imparable, co seu abrigo de inverno, con 2 fillos pequenos. Claro, eu teño moitos anos xa, xa teño moitos anos. Por tanto, acórdome moi ben, xa levo aquí, o ano que ven, fai 50 anos que estou en Cataluña. Por tanto, conocín ben a Manolo e a Irene, iba alguna vez pola casa deles, alá na avenida, no paseo aquel militar que había, o hospital militar, que vivía por alá arriba. E Manolo foi un poeta interesantísimo desde o punto de vista non solamente social, sino esa carga de saudade do tema galego. Eu deime conta, cando en certa ocasión o cura Mato me levou pola terra común dos Dous, alá por Paradela, entrando me mostrou o río Loio e descubrín aquel peso telúrico do río Loia, que atravesa o concello de Paradela, en donde eu deime conta a connotación, a carga que tiña existencial, e tamén telúrica, como digo, de Manolo Rodríguez. Manolo Rodríguez era un poeta, un escritor, un comunicante incansable. Escribía aquí porque aquí recibía, pero cando estaba en Galiza fixo unha gran obra, interesantísima obra, que cóllese a Alsenfore e percorre varios puntos de Galicia
e de escritor convírtese en cronista de outro gran escritor que moi pouco sabíamos del, de Ansel Foley. Sabíamos o que se sabe todo o mundo, pero él entra, o leva a Oseira, o leva os Ancares, etc., todos esos itinerarios que son de gran importancia, tanto antropolóxica como sociolóxica, dun dos grandes escritores lugueses que é Ansel Foley. Por lo tanto, eu alegro moito, esta é a terceira vez que vexo a exposición, a vin en Paradela, a vin en Santiago, e desde logo se lle dedica a un home que fixo Centro Galego, que fixo Galicia en Cataluña, e desde Galicia fixo a propia Galicia. Nada máis, non é moito. Moitas gracias.